deixa chover, xorballa deixa orballaré, que o ben sei das abrigadas, onde me ir a abrigar. Se queres que saia a lúa, fecha os ollos, meu amore, que entre los desabertos a lúa pensa que hai sol. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, que chova, mais que non mexen, non mexen, non mexen, mais que non mexen por riba de nós. Xa o ano pasado a situación que había, por exemplo, en colexios como do Incio, como de Samos ou Triacastela, era que xa rompían as continuidades de ciclo. Eran centros con 3 unidades, onde estaba infantil nunha unidade ou clase, e os de primaria estaban primeiro, segundo e terceiro nunha aula, cuarto, quinto e sexto noutra. Sempre dende a Consellería e os docentes nos dicen que o ciclo é unha continuidade con uns obxectivos e uns contidos a desenvolver neses 2 anos. Por iso os pais lles dicen que en primeiro non repiten, en terceiro tampouco, e sin embargo eles non teñen ningún inconveniente en romper o ciclo e poñer os nenos en aulas divididas. A situación para este ano, en centros como os que nomeei, é que suprimen un docente e suprimen unha unidade máis. Quere decir que pasan a estar en 2 aulas. No caso do Incio, propoñen infantil con primeiro e segundo, e despois na outra aula terceiro, cuarto, quinto e sexto. Non fai falta ser mestre para darse conta que isto si incide moi negativamente na calidade da educación. Non é que estemos en contra de que haxa agrupamentos e incluso a idea dunha escola unitaria pode ser viable ou factible sempre que haxa recursos docentes. Se hai profesores cos que facer os desdobles pertinentes, si é viable e incluso beneficioso. Hai asignaturas, hai materias nas que está moi ben facer actividades conxuntas, nenos grandes con pequenos, pero en cuestións específicas de matemáticas ou de lingua é moi complicado poñerte a explicarlle a un neno, non sei, unhas fraccións, mentras estás cos outros nenos máis pequeniños que os tens que atender tamén efectivamente. Non se poden partir ciclos, os ciclos veñen en primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto e sexto, porque se supón que no mesmo ciclo tú non podes repetir nunca en primeiro, ou nunca en terceiro, ou nunca en quinto, porque é unha continuación, o sea, é como unha preparación ao segundo curso deste mesmo ciclo, non? Entón xa partiron un ciclo, estábamos 3 unidades, o infantil aparte, non? Xa non contentos con isto, agora este ano collen e córtanos outro profesor máis, con o cual nos quedamos con 2 unidades que pretenden que teñamos infantil con primeiro e segundo de primaria e despois terceiro, cuarto, quinto e sexto nunha unidade, todos xuntos. Xa me dirás tú como un profesor pode dar a 4 cursos nunha sola clase, nunha hora, por exemplo, matemáticas ou lengua ou a asignatura que sexa. É que é imposible repartir, que vai a facer 3 cuartos de hora para cada curso. É que materialmente, entonces eso o que fai é que baixa a calidade do ensino. Entonces, os pais dicen, bueno, baixa a calidade do ensino, non quero que o meu fillo este nestas circunstancias, e collen e mandan os pequenos aos colegios de Sarria ou de Monforte, ou que normalmente suelen quedar sobre 25 minutos de aquí. Pois o desmantelamento que estamos a vivir cas escolas no rural é o seguinte: xa no curso pasado nos decidiron quitarnos 2 profesores, entón deixaronnos o colexio con 3 unidades, de tal xeito que quedaba infantil nunha clase, primeiro, segundo e terceiro de primaria noutra, e cuarto, quinto e sexto noutra. Como non lles chegou ese recorte, a finais deste curso, o último día de clases concretamente, comunícannos como vai ser para o 2012-2013. Comunícannos que vamos a quedar todos os nenos en 2 aulas, de tal maneira que meten infantil, primeiro e segundo nunha clase e terceiro, cuarto, quinto e sexto noutra. O sea, indignante. Cantos máis cedemos, máis nos recortan eles. Estamos metendo nenos de terceiro con nenos de sexto. Sí que estou de acordo que son menos cantidad cos que hai na ciudad, vale, pero na ciudad unha profesora dá 1 hora de clase para todos igual, todos son da mesma edad. E aquí ten que dar 1 hora de clase para 4 clases distintas. É bastante complicado para ese docente dar un nivel necesario
para cando os nosos fillos cheguen a un instituto, non van levar un nivel necesario, non van ter unha educación digna a súa edad, como debería ser, vamos, falamos moito de que incentivamos o rural e o que estamos é matando o rural, estamos quitando do rural. Pouquiño a pouco, quitándonos a educación dos nosos fillos, están facendo que cerremos as nosas casas e que busquemos vida noutro sitio, donde tampouco vamos encontrar, porque somos moitos e na ciudad non vai haber para todos. E cando o rural cerre, hai que comer, e do rural sale a verdura, sale a carne. Entonces, que nos estean matando pouco a pouco, que nos quiten a educación dos nosos fillos, non sei, parecenos unha cousa que nos queren volver á antigüedade, que seamos un pouco as marionetas diles. Pois aos mestres e ás mestras concretamente repercute moi negativamente porque supón unha frustración non poder desenvolver o traballo dun modo axeitado como creemos que se deberá facer no século XXI. Claro, se falamos dunha educación de hai 100 anos donde había unha enciclopedia e unhas escolas unitarias con 20, 30, 40 ou 50 alumnos, entonces falamos xa doutras épocas. Ahora, con os criterios modernos, pois supón un retroceso inmenso, co agravante de que isto se fai discriminando especialmente os nenos e nenas que viven no medio rural. Os recortes afectan gravísimamente os que viven nas zonas urbanas, pero no medio rural é infinitamente máis grave, porque supón simplemente pérdida de mestres, directamente. E para o propio alumnado, pois non hai máis que decir, claro, porque ao faltarlle profesorado, medios, e encima están os centros moi desatendidos a nivel de material, descuidados, por exemplo, todo o tema de ordenadores, non hai un mantenimento, pois, axeitado, deixanse que se averíen, pois as becas do comedor son ridículas, especialmente cativas para dar de comer as nenas e nenos, a iso súmase a escaseza de profesorado, todo influye moi negativamente, claro, na educación dos críos. Estáse expulsando, por decir así, as nenas e nenos do medio rural para que non vivan nel e se vayan ao medio urbano. A xente estáse expulsando do medio rural as parellas novas para que non casen aquí e se marchen xa para o medio rural. Que si que se acabe, porque debelles molestar o medio rural, quizás por moitas razóns. Algúnas delas trato de imaginalas, pero resulta moi perverso os motivos polos cales lles molesta o medio rural. Quizás porque a propiedade da terra estaba moi repartida, a cultura, o idioma, e eu creo que lle teñen alerxia a cultura galega, o noso idioma e o mundo rural en xeral, e a ecoloxía e todo, porque realmente acaban con el desde todos os ámbitos, desde os incendios e todo, porque os peores incendiarios, por exemplo, están na Xunta, que a súa política forestal acaban con todo, que a súa política sanitaria acaban ca sanidade no medio rural, e que a súa política educativa acaban co sistema educativo no medio rural, e interesalles todo nada, quere que se acabe, quizás para despois vir 4 capitalistas terratenientes comprar todo isto e ternos a nós de escravos traballando para eles, vivindo nunhas chabolas ou nunhas zonas así, 4 casiñas feitas por eles, nunha zona urbana, nun cortello, e vir traballar aquí asalariados, e que perdamos os nosos dereitos que temos de centos e centos de anos, a nosa cultura e a nosa propiedade e todo que tiñamos aquí, e que a perdamos, esencialmente. Creo eso.